A Deputación abriu o prazo para solicitar as novas axudas do PEL para autónomos que poden ascender ata 2.400 euros. O Ente Provincial decenará case 5 millóns de euros neste 2024 para apoiar os autónomos. A Deputación da de Coruña publicou o Ente Novo a convocatoria da nova liña de axudas para profesionais autónomos consolidados destinada a sufragar con ata 2.400 euros parte das súas cotas a Seguridade Social do ano 2024. As persoas interesadas poderán presentar as súas solicitudes dende de hoxe ata o 25 de outubro ás 2 da tarde, a través da plataforma de tramitación telemática de subvención Subtel. Poden beneficiarse todas as persoas autónomas que teñan un mínimo de 5 anos continuados de actividade empresarial e domicilio fiscal nun concello de menos de 10.000 habitantes da provincia da Coruña e que non perciban outras axudas públicas ou privadas para sufragar as súas cotas sociais. Con estas axudas, a Deputación da Coruña recoñece o importante papel que xogan as persas profesionais autónomas no tecido económico provincial. Deste xeito, querese dar resposta ás demandas do colectivo, destinando a esta nova convocatoria 2,6 millóns de euros para os autónomos das zonas máis rurais da provincia, que se suman aos máis de 2,3 millóns concedidos na convocatoria per autónomos 2024. As persoas autónomas poden solicitar unha axuda máxima data 2.400 euros para sufragar unha parte das súas cotas á Seguridade Social, concretamente 200 euros por cada mes de cota subvencionable. Establece tamén como requisito que a persoa beneficiaria solicite un mínimo de seis mensualidades de cotas sociais correspondentes ao ano 2024, o que correspondería cunha subvención mínima a conceder de 1.200 euros. Esta liña de axuda a persoas profesionais autónomas consolidadas forma parte do Plan de Emprego Local, PEL, unha aposta transversal do Goberno á Deputación.